Boa tarde, moitísimas grazas por achegarnos hoxe aquí a presentación deste libro Sabela Almiranta dos Mares do Sur. Acompaña a vicepresidenta da Asociación Sociopedagóxica Galega e o autor Arturo Lleu, coñecémonos de hai moitos anos, non de vello, pero de hai moitos anos, fixemos moito traballo ben interesante xuntos e eu creo que iso é un pouco ese traballo del sempre moi riguroso, sempre moi traballado, sempre indo moito ás fontes. Nun primeiro momento ese traballo que fixemos xuntos tiña que ver co noso desenvolvemento profesional no mundo da orientación, no que naquele momento estaba a traballar, agora é profesor no Ángel Casal desa familia profesional de servicios socioculturais e a comunidade, pero foi durante un tempo orientador dun instituto de Ferrolterra. E daí ven o noso coñecemento e eu e sei que moita outra xente cando precisamos esa do tipo que sexa, non? Información sobre escolas infantiles, información sobre legislación de atención á diversidade 03, o que sexa sempre unha garantía contar con Arturo. Logo só falará Anxa, este non é o primeiro libro del nesta saga, pero creo que sí que responde a esa idea que a nos desde Alexandre Bóveda nos interesa moito de dar a coñecer unha historia que está moi adosada, unha historia que está por investigar, que está por coñecer e que está por divulgar. Neste 2018, tanto a Seguridade como a Alexandre Bóveda fixemos un calendario, o segundo ano que facemos un calendario digital, pero neste 2018 fixemos con 12 mulleres, 12 mulleres que creíamos moi descoñecidas e que foron pioneiras nalgún campo, e unha delas é Sabela Barreto, que é un pouco a que hoxe nos trai aquí. Para nós, desde logo, é un placer, gustanos pensar que fixestes aí unha primeira presentación que foi como previa en Betanzos, pero empeza agora a camiñar un libro que sei que chegará pois moi longe, xa digo, foi todo ese traballo de quen ten interese por dar a coñecer historias moi descoñecidas, es logo a historia das mulleres, neste caso de mulleres pioneiras de algún xeito, casi unha obriga de xustiza social. Para aqueles que chegastes un pouco máis tarde, logo se queredes, podedes ver un calendario que neste caso fixo a Asociación de Veciños da Agra. No seu caso titula no Revolta da Memoria na Agra e ten que ver coa memoria histórica, ten que ver coa represión, cos asesinatos, con toda a depuración de ensinantes do seu barrio. Creo que, ten moita información que pode ser moi interesante. Este é o momento. E logo, aqueles interesados na historia local, a SPG e Alexandre Bóveda, imos comezar tamén dentro de 15 días unhas xornadas de historia local. As comezamos o sábado 27, tedes logo aí o programa, son gratuitas, as comezamos con un roteiro das irmandades, pero das mulleres das irmandades, un pouco nese mesmo sentido que estamos a falar, desa historia que está por investigar, que está verdadeiramente por descubrir e que é o xusto socialmente dala a coñecer. Así que nada, moitísimas grazas a SPG por acometer este traballo, parabéns e moitísimas grazas a ti. Hola, boas tardes e feliz tarde por poder presentar esta na presentación deste maravilloso libro de Sabela Almiranta dos Mares de Arturo Iglesias e con unhas preciosas ilustracións de Xosé Tomás. Desde que se fundou a SPG alá polo ano 76, había uns obxectivos básicos que tiñamos, que era que a SPG ia traballar pola normalización da lingua e da cultura deste país. Creo que os que coñece a nosa traxectoria que cumplimos ese obxectivo. Durante estes 42 anos non nos movemos dese obxectivo. O non movernos dese obxectivo omete unha parte un pouco triste, porque en 42 anos que tiñamos que seguir falando de normalización lingüística non deixa de ser un pouco triste.
de todos os xeitos, imos deixar hoxe as tristezas a un lado para disfrutar do que vimos, e si estamos moi orgullosos de que eses principios de traballo pola normalización da lingua e da cultura estiveron sempre na base dos traballos da SPG. Hai moi poucos días, en realidad hai un mes, a SPG recibiu un premio, non é o primeiro premio que tivemos moitos máis, se fago referencia a él é porque é o último que tivemos, é o premio da Diputación da Coruña, é o 8º premio Rosalía de Castro, que outorga a área de cultura da Diputación da Coruña, e que é un premio que ten a categoría na que nos deu a nós o galardón de persoa, colectivo, entidade ou asociación que máis destaque na promoción da lingua galega. Para nós é un orgullo, evidentemente, como para calquera, supoño, que estamos aquí, que poida recibir un premio, sempre é unha cousa agradable. O que pasa é que, no fondo, eu creo que o que máis nos gusta na SPG é que, a hora de recibir este premio, outros, este premio, diz, bueno, se nos dan un premio a persoa, colectivo, entidade ou asociación que máis destaque na promoción da lingua, é que algo estamos facendo ben. Máis que o premio en sí, é ese sentimento de, bueno, pois por algo será que o traballo non parece que se está valorizando, non? Si hai unha cousa que creo que estamos facendo ben, eu creo que hai máis, pero bueno, así, por destacar, é que a hora do noso traballo nos o que procuramos é mirar, facer tanto na nosa actividade cultural, sociopedagóxica, etcétera, o que facemos é mirar con ollos propios, non facer sempre os traballos, as actividades, pero mirando desde nós, para nós é máis alá, pero sempre con unha mirada propia. Eu creo que iso si é unha cousa que está aí, que é a base no traballo da Asociación Sociopedagóxica. E despois procuramos que ese traballo sexa mínimamente innovador. Polo menos, se non innovador, polo menos evitar caer na reproducción. A reproducción non alimenta, eu digo sempre, a reproducción sistemática non alimenta. Entón, nós sempre procuramos esa parte que non é reproductiva. E dentro desa parte que non é reproductiva, evidentemente, está a muller. E dentro desa parte está as nosas alegrías cando nos veñen con proxectos como esta, na que nos devolven unha historia, a historia, pero non a reproducción da historia, sino a historia feita con historias protagonizadas por mulleres. Entón, que alegría foi para nós cando nos plantexou estes proxectos Artur Iglesias. Primeiro foi, como dicía antes María Xosé, primeiro foi a de Xeria, e agora é a historia de Sabela, unha muller que naceu no 1500 e pouco, aí sobre 450 anos, en Pontevedra, que chegou a ser almiranta dos mares, ele vai nos contar máis, que chegou a ser almiranta dos mares, pero é unha muller que a historia estuvo tapada pola historia. Con Exeria podíamos aínda ter un pouquinho máis de información, pero nesta realmente, eu digo por mí mesma, hai que indagar para situarse na historia desta muller. Entón, evidentemente, que a alegría que supón eso, que Arturo nos devolva esa historia convertida nunha historia escrita e feita por mulleres. Xa non quero estenderme moito máis, porque aquí o importante é que fale Arturo,
que se van a encontrar cando len este libro? Eu non sei, eu o que lles podo dicir é o que me encontrei eu. A ver, eu o que me encontrei foi un libro, o que máis ao principio, Artur, digo, de verdade, comentaba xo aí un momentiño antes, empezaba a comentar xo, é un libro sumamente documentado. É dicir, que non estamos diante dun libro que nos vai contar unha historia fabulada. Evidentemente hai unha narración, pero unha narración moi documentada. Pero claro, como é o que fai, non é reproducir a historia, sino devolvernos a historia desde o punto de vista dunha protagonista muller e dunha muller. O que temos aquí nesta documentación que el mesmo nos fai chegar é a visión, sacar desa documentación que ten esa visión masculina e machista, que é moi, porque fundamentalmente é documentación de homes, e algún deles en concreto, despois falará Arturo, pois con uns ollos especiais tanto a muller como o cargo que tanto a muller como muller, o desprezo como muller, sino tamén como muller que asumiu un cargo que él pensaba que lle correspondería. Entón Arturo que nos devolve é tamizada, danos a historia pero pasada por esa peneira, e vista a historia xa con outros ollos. Por iso falaba antes de que non nos gusta, que unha das cousas que nos gusta máis na SPA é non reproducir, sino empezar a mirar con outros ollos. Outra das cousas que me gustan especialmente do libro é que hai máis historias dentro desta historia. Esta historia está contada desde 10 voces. Despois falará ele, empezando pola propia filla están aquí todas ao principio, numeradas, Elvira del Cano, Emilio Martínez, etc. 10. O que nos vai facer é, a través desas 10 voces, que nos non asistamos a unha única historia, senón que imos asistir a máis de unha historia. Vai haber aí varias historias, e unhas máis ampliadas, menos ampliadas, máis importantes, menos importantes, e hai unha que ao lado da historia da propia Isabela é unha historia que tamén se está ocultando nos libros, é o masacre que se fixo cos povos indígenas, cos indígenas das Illas Salomón cando foron estas conquistas das illas. Esa historia tamén está aí, pero está aí non ocultada, todo o contrario, en carne viva. E con eso non é entrar en detalles escabrosos, pero está aí. E despois, para rematar, porque quero ser breve e darlle paso a él, é algo que nos preguntan sempre: e para quen iría dirixido este libro? A que idades? Eu non sei, Arturo, ti és o que pensaches, que ti eres do mundo do ensino, ti orientarásnos. Eu, sinceramente, penso que marcaría a idade mínima, e de idade mínima de 0 a 3 meses, non especialmente recomendado, a partir de 3 meses, segundo prescripción facultativa. De feito, sí, é unha historia que podes pensar que bueno, pois será para 14 anos, para 16 anos. Eu non me sentí ninguna rapaza de 14 anos, nin 16 anos lendo isto. Eu sentí unha feliz jubilada lendo este libro, porque o vin dirixido a min, a miña idade. Pero estou segura de que se eu tivese 14 anos, 12 anos, 20 anos, eu pensaría que o libro está escrito tamén para min con 12 anos, 14 anos, 20 anos. Por lo tanto, estamos diante dun libro que ten moitas lecturas. Mas nada, deixo xa co autor, antes agradecerlle a Alexandre Bóveda, a irmá Alexandre Bóveda e a María Xosé Bravo,
tantos anos de traballo conxuntos, de historias conxuntas, de convivencias, e de que sempre nos teñan esta porta aberta para recibirnos para o que queiramos. Moitas gracias, e xa, moitas gracias, Arturo. Arturo. Despois o que dixo Anxa, marchamos. Bueno, antes casi de empezar, eu casi faría unha pregunta, non sei que pensades, se preguntáramos que obxecto, que elemento pensades que facilitou a globalización do mundo, non? Cal diríamos, non sei se quizás o teléfono, internet, non sei, un ordenador, posible. Pois, traía por aquí, non sei se é moi probable que este sexa un obxecto o primeiro que conseguiu globalizar o mundo. Non sei sabedes que é o pau de canela. Pau de canela. Pois as especias. Isto realmente foi o que o mundo que temos hoxe en día é como é, seguramente sería de outra maneira, se non fora polas especies. En Europa se consumían especias que traían, o contaba, así por resumir un pouco, Marco Polo, nos seus viaxes, pero de repente as invasións árabes cortan o paso a través dos camiños de terra, digamos, e entonces hai que ir buscar especies. En aquel momento varios imperios se empezan a plantexar como ir a por elas. Os portugueses comezan a dar volta a África, chegan a India, e comezan a chegar a Asia a buscar paus de canela. O imperio daquela de Castela, como se está collido ese camiño, intenta facelo pola outra vía, dando a volta ao resto do mundo. Para eles foi un pequeno problema que aparecera un continente no medio que lles cortaba o camiño, porque realmente o que querían era chegar a India, ás Illas Molucas, a buscar o camiño. Logran hasta que Magallanes logra dar a volta polo sur de África, de América, perdón, e chegar hasta as Illas do Maluco. Non se consigue, non? Os castelanos non consiguen chegar hasta aí. Ben, nese momento xurde un pouco a historia de Isabela, e Isabela, digamos, é deudora desta situación. En esta época na que falamos de Isabela, de Barreto, únense os reinos con un só rei toda a península. E entonces, en ese momento que Portugal e Castela estaban loitando para ver quen tiña dereito sobre aquelas illas que estaban no outro lado do mundo, e non estaba moi claro se a liña pasaba por un lado, se por outro, se as Molucas quedaban, o Moluco que chamaban eles, quedaba do lado de Castela ou quedaba do lado de Portugal. Bueno, neste momento toda a península está gobernada por un só rei. Entón, digamos, xa non teñen que andar peleándose, e poden dedicarse a explotar, digamos, aqueles terrenos. Bueno, en ese momento é onde xurde esta historia que eu conto, non? Bueno, esta é un pouco de introducción para decir de onde viña este personaxe, non? Bueno, pues este personaxe permite que saquemos este libro. Agradecemos a Estegá, non? Porque un pode ter proxectos, pero fai falta que alguén os leva adiante. Proxectos hai centos e miles, pero non vai levarlos despois a efecto, non? E hai tempo, falando con Carme, comenzáramos o proxecto do libro anterior, non? O de Xeria, a SPG, non? Con Xoán, todo o equipo da SPG, pues, parecendelles interesantes, seguimos sacando algunha outra historia. E, bueno, en este concretamente, igual que no anterior, traballo con un compañero, que fomos compañeros de instituto hai moito tempo, e, bueno, coñecímonos nun instituto, e dende aquela comezamos a traballar juntos, el facendo as ilustracións, tarde, mal, tarde sempre, e con peleas desde años pero levamos, bueno, moitos, creo que libros, este debe ser o cuarto que temos, pero en outros proxectos tamén participamos, e, por tanto, bueno, quería comentarlo, porque realmente creo que o libro, unha boa parte, ou polo menos para mí me parece que son as ilustracións que fixo Tomás esta vez, non? Discutimos moito e nos cabreamos moito, pois entón esta vez dixo vas ver como así que preciosidade. Sí, verdad que sí, que esta vez a ver, cando quere dibuxar moi ben, para mí é un dos mellores ilustradores. Eu teño traballado con máis ilustradores, e para mí pareceme
un gran ilustrador. De feito, bueno, se mirades por aí, hai un montón de libros publicados por ele, está ilustrando prácticamente en todo o mundo, ten libros en todo o mundo. Entón, bueno, comentar o que eu creo que é importante. Bueno, importante para o libro, non? Que dice que seguramente o libro sería de outra maneira se non foran coas ilustracións. Bueno, entonces, que pasa con este personaxe, non? Que está en ese momento e que pode comenzar as súas aventuras en este momento. Realmente a súa vida transcurre nese período no que toda a península está gobernada por un só rei, non? E posiblemente por eso se puderan facer. Bueno, o que temos que decir primeiro deste personaxe é que o único libro que fala dela é o de un personaxe que se chama Fernando de Quirós, que é portugués, que participa nesta expedición e que escribe un libro a rematar reivindicando os seus dereitos. El que di que, bueno, ele era o piloto da expedición e, polo tanto, que ele ten os dereitos sobre as Illas Salomón. Entón, escribe un libro, basicamente, para desacreditar a Sabela Barreto e decir que realmente o que conseguiu facer esa expedición foi ele. Bueno, pues toda a documentación que temos, pues hai elementos soltos, hai diferentes libros por aí que aparece algún detalle, pero digamos o documento que fala da historia deste personaxe é Viaje a las tierras austriales de Fernando de Quirós, ese é o libro que e digamos que é un libro basicamente contra Sabela de Barreto. Aparte de eso, hai varias novelas que se escribiron, hai unha de Robert Grace, hai outra de Pemón Bouzas, que escribiu outra tamén sobre o personaxe, algúns directamente sobre ele, outros sobre a viaxe en xeral. Como estruturei eu a historia, como pensei a historia, non? A mí me interesa o personaxe de Sabela de Barreto, igual que o de Xeria, porque son personaxes un pouco singulares, non? Un pouco esquecidos. A mí gustame, aparte que me gustan as viaxes do século XVI, que me gusta especialmente esa historia, pero bueno, é unha cuestión así máis friki de cada un, pero especialmente o de Sabela, porque busco viaxeiros ou personaxes que viaxaran, que foran do noso país, non? E que estén un pouco esquecidos. E quizás un dos máis esquecidos nese sentido sexa Sabela, non? Hai outros, por exemplo, que teñen nome, varios barcos que temos na flota, non? O Sarmento de Gamboa, que é un barco leva nome de personaxes, sin embargo, Sabela Barreto, que eu saiba, non ten moito recoñecemento a nivel institucional. Entón, bueno, gustame por eso e por eso un pouco escribo sobre pero tamén me gusta contar outras historias, non? Comentaba Anxa. Unha viaxe dese tipo, hai moitos elementos, moitas persoas que participan ou que a viven dunha maneira ou de outra, e a mí gustaba tamén non solamente contar a historia de Sabela, sino desas outras persoas que viven. Un esclavo que a veces ni siquiera aparece non só nombrados. En este caso, por exemplo, os nombres que utilizo son os nombres reais, non? Que aparecen nos libros, pero en algúns casos non aparecen evidentemente os nombres dos esclavos que iban pero non só non aparecen os nombres, non aparecen ni siquiera contados como persoas. É dicir, cando nunha expedición din que volveron 18 persoas, despois empezas a mirar por outros lugares e resulta que non volveron 18 eran os occidentais que iban no barco, pero aparte iban outras persoas ali. Entón, que ni siquiera se contabilizaban como o número de persoas que houve. Entón, bueno, gustábame tamén. Tamén as persoas que estaban nos lugares aos que chegaban, non? As persoas das Illas Salomón, había persoas que vivían ali, que sufriron, digamos, a colonización de alguma maneira. Bueno, rara vez se conta tampouco esa perspectiva, non? Como vían estas persoas esa nova situación. Entón, teme a poñer tamén nese outro lugar e contar algún fragmento da historia contado con diferentes voces. Tamén as persoas que iban, que eran non solamente os xenerais, sino os soldados que iban na expedición, os mariñeiros, limpadora que iban, os axudantes que iban dos personaxes principais. Entón, bueno, ir contando a historia desde todas esas voces. E, digamos, enlazando a unha con outra para contar a historia global, que sería a de Sabela.
diferentes historias. Por que iban? Por que surdiu esta viaxe? Que é o que pretendían? Bueno, iban ás terras do rei Salomón, que na Biblia falase de que era o lugar de onde se collían o ouro, o marfil, as pedras para os pazos do todos os exploradores, cando chegaban ou querían convencer a administración de que financiaran a expedición, solían contar máis ou menos mentiras de como era ese lugar. Desde, se imos incluso máis atrás, pensar en Groenlandia, que sería Terra Verde, os vikingos puxeronlle ese nome porque se lle poñen pedazo de xeo, pues seguramente ninguén máis querería volver ali. Entonces, bueno, puxeronlle ese nome, bueno, pues aquí un pouco igual. Illas do rei Salomón, que ali estaban maravillas, pero que despois se ve, de feito, a expedición un pouco fracasa, porque a xente que está ali, bueno, a ver, estamos vivindo nunha cidade, chegamos a esta illa, que non hai máis que de morte, un pantano inmundo, isto, que ventaxa ten isto, non? E en certa medida fracasa por esa expedición. Que outros elementos hai así que poden ser interesantes, non, da expedición? Pois, que unha vez que la remata, non, esta expedición, prácticamente vai ser a última expedición un pouco, ainda que despois que os fai outra máis adiante, prácticamente a última expedición que van facer tanto a coroa de Castela como de Portugal no Pacífico, importante, digamos. A partir de aí, xa un pouco máis adiante, lembrade que Cook descubre Australia e prácticamente empezan os outros países europeos a colonizar esa zona. Entón, é prácticamente a última expedición de certa relevancia que se fai no Pacífico. Unha historia tamén así por comentar un pouco anecdótica e pouco sabedes que se comenta si realmente chegaron a descubrir Australia ou non. Hai un barco desta expedición que se perde. Recentemente en Australia e Nova Zelanda descubren restos de algún galeón que pode ser un canón desa época. Si pode ser desta expedición, polo que eu leín, que tampouco son especialista no tema, pero bueno, parece pouco probable, ainda que hai outra expedición que saiu daqui, de Coruña, precisamente, a segunda que foi ao Maluco, despois de Magallanes, e hai un barco que o San Lesmes sai de Coruña con posiblemente boa parte da tripulación galega, boa parte de Coruña é próxima aquí. De feito hai unha aranga en Nova Zelanda tamén, teria que ver con eso unir. Sai daqui e ese barco tamén se perde, nunca máis se soubo del, pero recentemente se acharegos que se fixeron na zona parece que relacionarían con esa outra expedición. Non sería a de Isabela, sino que sería unha de bueno, hasta Isabela. No futuro é posible, fixemos o de Xela, fixemos agora o de Isabela e, bueno, quizáis un terceiro personaxe para rematar en trilogías, non? Parece que, non sei por qué, pois sería posiblemente Isabela Zendán, non? Que tamén fai unha viaxe non de exploración, posto que se coñece os lugares aos de mar, pero, bueno, sería outro personaxe, ese sí sería de aquí de Coruña, e que vai, bueno, tamén ao Pacífico tamén, ¿verdad? Bueno, ainda estamos rematando por lo tanto non sei, pero bueno, posiblemente se xa unha continuación para rematar así esta serie con tres personaxes un pouco descoñecidos, bueno, descoñecidos ou non moi coñecidos, ¿no? E que xusto que a vez que empezamos con alguna, nese momento empezan a sair noticias, non sei que porque cando comenzáramos con Exeria estaban rodando unha serie, bueno, polo menos vimos en televisión, para con Isabela tamén
e agora, bueno, sobre a Cendal xa, bueno, xa en todos os lados últimamente, non? Entón, bueno, parece que vamos a remolque das, non sei se abrindo ou cerrando isto. Bueno, non sei, con isto creo que comentas un pouco o que podes atopar aí. Escoitade mellor o que dixo antes. Pois agora o que irades preguntar, temos aquí a Arturo para aclararnos dúbidas, propostas, o que queirades. Teño que decir que en Betanzos fixaronnos un exame. Canto sabíamos de Isabela, ou era? Canto sabíamos de Isabela, da época esa. Foi un pouco difícil. Sí, sí. Bueno, eu creo que tamén se nota, tanto Tomás como a mí somos profes, e eu creo que de alguna maneira, non sei se se nota, pero de feito poñemos así todos estes reseñas que vamos poñendo no texto, son porque parece inevitable, non? Parece que teníamos que poñer algo a nivel educativo, non sei se é cousa ou mal, pero así va. Eu solo un tal, non? Cando comenzábamos isto, non dicíamos a historia das mulleres que queda por contar, non? Un pouco enfiando co que decía antes Sanxa, que en ocasións vemos, además, bueno, incluso xente que fai traballos magníficos. Estaba pensando nun pequeno audiovisual que se fixera sobre as Irmandades da Fraga no 2016, e onde se lembraba, non, que as mulleres das Irmandades o único que fixeron foi bordar bandeiras, non? Entón, en ocasións iso que se repite, non? Os tópicos de sempre, e a verdade é que ven saber que hai unha historia por investigar, que hai unha historia por saber, que, polo tanto, cando repetimos, non? Que as mulleres nunha época determinada, non? Que, nese caso, pois, bueno, a importancia que tuveron desde o punto de vista cultural na cidade da Coruña, o que fixeron foi bordar bandeiras, só estamos, bueno, demostrando a nosa ignorancia. O certo é que, no caso de Isabela Barreto, esta é a primeira muller e a única que saibamos, non, que comanda unha flota. A ver, hai mulleres que eu saiba en Venezuela, hai unha almiranta, en Estados Unidos vin outra, en Australia, pero creo que así como mando é solamente en Estados Unidos, é a única que eu sei que comanda unha flota real, pues esta que estaba no Índico, non sei. As outras son, bueno, aquí tamén tenemos unha ministra de defensa, non? Entón, quer dizer que, bueno, a almiranta con mando real así nunha flota que usai solamente hai. Hai que lembrar tamén que o personaxe ás veces se lle critica, non? Que ela, por exemplo, foi o seu home o que comezou a expedición e ela, digamos, no medio, a morrer o seu home, faise cargo da expedición. Isto era a tradición en todas as outras expedicións. Se miramos a de Magallanes comeza a expedición e cando remata dirixindo el cano a flota que chega, remata a época que quedan 18 e como seguiran, pois xa lle tocaba ao gromete dirixir o que quedaba. Entón, polo tanto, ninguén se plantexa o feito de si era boa elección ou non. Bueno, pois foi o que chegou. En este caso exactamente o mesmo. De feito, Quirós reclama os seus dereitos por ser piloto da expedición. Nas outras expedicións tamén levaban piloto, e un piloto se plantexa si el tiña que ser o que tiña dereitos ou non. En este caso, si parece, a ver, eu entendo que tamén o faría basicamente porque ele estaba reivindicando os dereitos e aproveitou que fora muller, que fora, bueno, aproveitaría todo o que lle viña ben para o seu interese, para reivindicar os dereitos. Ela tiña alguna función no barco antes de ser... Non. Non levaba ninguna función, pero, a ver, o que mandaba a flota, lembrade que moitos deles tampouco eran mariños, antes de decir, a quen lle daban a flota que dirixía? Ao sobriño, en feito, o marido era sobriño do embaixador, e que coñecementos tiñan de mar? Ningún. O mesmo que é, non é diferente ao resto dos casos que hai. Habitualmente é certo que o piloto era o que, bueno, controlaba e levaba, pero, bueno, como no resto das expedicións, non diferente a outros. E en canto, ela, por exemplo, se lle critican moito a crudeza, coa que dirixía a flota, porque mandou a forcar a algún.
Magallanes, por exemplo, mandou descuartizar 3, cando se revelaron nun momento determinado. A ver, que os procedimentos que empregaba eran os mesmos que empregaba calquera outro comandante dunha flota deste tipo, que hai que imaginar que no caso dela ainda era un pouco máis complicado, posto que para completar a flota o marqués, que lle deron o nome despois de Illas Marquesas que descubriu, baleirou todas as prisións e metelles a todo o mundo que estaba nas prisións na expedición, co cal, digamos, non é que tivera unha tripulación especialmente xente nas ordes e todo eso. Non viñan na escola de nada. Non viñan de nada. E, bueno, a ver, eu imagino que en parte era tratou de manter a súa autoridade. Polo que eu leí, non vin nada do que teño leído en outras expedicións diferente, o que chamara a atención, o que fora fácil, non lle deu de ser a facerse obedecer. Non, de feito, incluso o home que dirixira unha expedición anterior parece que xa era un pouco maior cando estaba dirixindo esta, e moitos lugares falan de que realmente a que comandaba a flota xa desde a partida era ele. De feito, hai algunhas, bueno, eu o poño no libro, pero que o cita Quirós, non sei, o cita teóricamente textualmente, que cando alguén se lle empeza a revelar a home, ela dille, pero mata o xa, se non o matou eu, e ela colle unha espada coa intención de que o marido ainda estaba vivo. Parece que a muller non se deixaba milanar fácilmente, non? Sí que parece claro. Pero, bueno, todo o que temos, xa digo, a través dunha persoa que en certa medida trata de desacreditar. Por tanto, bueno, non sei hasta que punto os datos son correctos ou non. E todos os libros que hai posteriores, todos, están basados en ese de Quirós. Se leedes o de Pemón Bouzas, posto de outra maneira o libro de Quirós, bueno, Rodríguez escribe mellor e, bueno, en outra literatura, pero conta o mesmo relato, moitos documentos que hai por aí soltos que falan, hai trozos que incluso a veces cando estou lendo volvo e digo, xa, está copiado literalmente do fragmento de Quirós, non? Ese é o único que hai unha parte na que ela, cando atacan os piratas, atacan Lima, ela parece que é a que anima ao home a que participe, non? Que eu conto aí porque o leí despois noutro documento, non? Ela anima ao home a que participe na pelexa contra os piratas, porque, bueno, digamos que lle animaría a que o marqués, que era o virrei de Perú, dira que participaba e que lle dera posibilidades para construir a súa flota. E sempre falan dela, nos diferentes referencias que por aí falan máis ben dela e dos irmãos tamén dela, como animadores máis que o propio marido, máis que o propio Bendaña. Que neses, por certo, din que hai algún libro que din que de León. Sí, bueno, sobre que alcanzamos límites de la situación. Alguna cousa máis? Pois convidamos-nos a lelo, a mercalo, a lelo, a compartilo e a disfrutar. Moitísimas grazas a todos, moitísimas grazas a todos vosotros.